A todos e a todas, imos dar logo comezo a dación de contas dos acordos de Xunta de Goberno e como cada venres logo me poño vos a dispor para o que vostedes. O primeiro dos puntos, máis alá da aprobación da acta, ten que ver ca área de Jorge Duarte e o acordo de rexeitar o recurso que presentaron os particulares que nestos momentos se atopan no edificio Lamas da Abade de Conserxería dende hai unhos anos. Sabedes que se iniciou hai uns meses o proceso de expropiación que xa rematou, que xa fixou unha cantidad económica. Os particulares presentaron un recurso e o que se acordou xa rexeitar o recurso. Fundamentalmente o recurso basease en non estar de acordo ca cantidade a aboar pola expropiación e remítese ao xurado de expropiacións forzosa da peza separada para a valoración. Eso non frea a expropiación. A idea é finalizalo ao longo deste mes para que a Xunta poda cumprir cos seus compromisos e obrar durante o verán para ter habilitada a Casa de Conserxería para os problemas que hai de cara ao curso que ven de espazos no centro de Lamas de Abade. Logo apróbase o proxecto, que era un compromiso para instalar unhas melloras na electricidade para o campo deportivo e tamén para a reforma de vestuarios no campo de fútbol de Lamas de Abade, con un orzamento de 100.640,82 euros, IBE incluído. Hai unha desestimación dunha solicitude dun dos postos da nave 5 da Praza de Abastos, que na primeira quenda fora obxecto de renuncia ou algunha outra empresa recurriu a posibilidade de explotación, pero estaba xa caducada a posibilidade de concederlle, entón o único que se fai é desestimar unha solicitude. Hai tamén a prórroga do alugueiro que se utiliza para centro sociocultural nas Cancelas até mediados do ano que ven, ata xullo de 2018. Hai tamén o inicio da licitación para a prestación integral dos servicios de conserxería e limpeza en varias instalacións deportivas municipais. Estamos a falar dun tipo de licitación con importante importe, son 689.000 euros o ano, máis IBE de 144.690 euros. E, bueno, iniciase o que sería a licitación dun servicio que había que contratar, que xa estaba previamente contratado por esa cantidade. Hai tamén, en este caso, o que ten que ver ca o Servicio de Vixilancia e Seguridade nas instalacións da Unidade Municipal de Atención ao Drogodependente, tamén o inicio na UMAT, pois, en este caso, un período de 3 anos, o anterior coido que eran 2 anos, por unha cantidade de 37.271,92 euros ao ano para o servicio de vixilancia. Faise tamén unha ampliación de novas residencias para a Sala Agustín Magán de Santa Marta, para a artista Mónica Paradela, do 12 ao 30 de xuño de 2017, unha nova residencia dentro das residencias teatrais que se están a conceder. E dase conta asinaturas de diversos convenios no eido cultural, co Ateneo, co Galo, ca Asociación do Traxe Galego e ca Fundación Rosalía, polas cantidades de 5.000, 2.000, 3.825 e 3.825 euros. Logo, dentro dos asuntos de urxencias, hai varias aprobaciones de convenios. Un que ten que ver ca Federación Galega de Judo para o desenvolvemento que vai ser a Copa de España Infantil de Judo masculina e femenina por unha cantidade de 6.000 euros. Outro que ten que ver co convenio de colaboración entre o Concello e a Agrupación Deportiva del Correo Gallego para o desenvolvemento da 40 Carreira Pedreste Popular de Santiago por unha cantidade de 12.000 euros. Outro que ten que ver ca aprobación do convenio coa Federación Galega de Baloncesto para o desenvolvemento da cuarta Jamboree de Clubs Minibásquet Galicia 2017 por 10.000 euros. E outro que ten que ver tamén un convenio coa Federación Galega de Tenis de Mesa para o desenvolvemento da eliminatoria da Liga Europea de Nacións de Tenis de Mesa cunha cantidade de 2.500 euros. Acórdase tamén dentro... Bueno, hai antes un... non figura aquí. Un recoñecemento de obriga, que eu aquí non... creo que no resumo non está.
Bueno, é do Premio Xoana Torres 2016 que se concedeu este ano fora do ano natural. Vale. Por 2.500 euros que se recoñece o abono do premio porque non coincide co ano natural no que se convocara. Aí está no 6. Sí. Vale. Que está antes aí as urgencias diferentes de como tiña o orden que me pasaron. Eu vou ir polo meu orden, vale? Venga. Hai unha proposta da área de Concha para aprobar as bases da convocatoria de subvencións da área de Marta para o fomento de actividades a prol da igualdade, de oportunidade entre mulleres e homes e de prevención e loita contra a violencia de xénero para o ano 2017. Este ano sacase unha convocatoria de 27.500 euros, a concorrencia competitiva, coido que é 7.500 euros máis alta que a do ano anterior. Hai tamén unha cuestión que era un compromiso deste goberno de ter unha liña de bases tamén para concorrencia competitiva para proxectos de cooperación internacional e de cooperación ao desenvolvemento. Será presentado en rolda de prensa pola concelleira por Concha Fernández. Sácase unhas bases reguladoras da convocatoria pública que están cuantificadas en 90.000 euros para todas aquelas entidades que están a desenvolver proxectos no campo da cooperación internacional e da cooperación ao desenvolvemento. E hai tamén a proposta da área de Concha relativa á aprobación do convenio de colaboración entre o Concello de Santiago e Médicos do Mundo por 10.000 euros, entre o Concello de Santiago e a Asociación de Loita contra Enfermedades do Ril da Coruña, Alcer, por 2.000 euros. E hai todo o que ten que ver a aprobación de programación e de prezos públicos de centros socioculturais dende o 20 de xuño ao 31 de agosto de 2017 durante o verán, e esos son todos os asuntos que tratamos hoxe en Xunta de Goberno. Así que se queredes aclaración sobre algún deles, poñemos a vosso dispor e, se non, supoño que outras preguntas de outros asuntos. 4. Sí. Sabedes que houberon na primeira quenda das adxudicacións da nave 5 houbera a renuncia de algúns adxudicatarios a posteriori e entonces agora outras persoas que concurriran e quedaran por detrás nas adxudicacións solicitaban a explotación do posto, pero xa pasara o prazo, 2 meses, non podían solicitala, entón desestímase. É unha cuestión administrativa, é unha petición fora de prazo que fixeron a posteriori. Alguna cuestión? Seguiremos preguntando. Pois constame que o convenio ca Xunta foi remitido hai 2 semanas, constame que debe estar a piques de tramitarse, eso desbloquea o inicio da licitación e eu agardo que canto antes, pero xa sabedes que non vos vou a dar o prazo para que me vayades preguntando cada venres. Por mimetismo co ano pasado, que se acabou de licitar en agosto, ten que ser neste mes, evidentemente. Se non, entraríamos en risco de non facer unha adxudicación para inicio de curso. O ano pasado foi ao longo da segunda parte do mes de xuño. Bueno, pois trabállase con esas fechas. E chegou xa dos xulgados de Lugo expediente de bono? Non, pero foi solicitado e tanto informalmente como formalmente. E cando o teñamos, vos lo comunicaremos. Creemos que xa foi localizado porque había problemas de localización. Isto é unha historia para contar. Bueno, por sucedido onte no pleno, que estaba sendo normal, bueno, esa situación que usted dio como de palabra, como de palabra, aclaración ao blog. E que pasa a partir de aí? Que cree que pasou a partir de aí? Non o sei. Quero dicir, eu levo, decía no pleno, estudiei para médico, non para alcalde, pero levo uns anos de experiencia na administración local. De feito, teño unha maneira de presidir os plenos bastante laxa e inclusiva, nunca son imperativo, non? O que me sorprende é que non se respete a maneira de desenvolver os plenos do propio presidente da corporación, que ademais ten otorgada as responsabilidades e as competencias para levar
o peso dos plenos, non? Se estaba a debatir unha moción do BNG cunha parte resolutiva que a mí me xeraba dúbidas por unha explicación que dera Xanduro respecto ás notificacións de varias sancións e a empresa postal que unha concesionaria estaba a empregar, e eu, en uso da miña quenda de alcalde, lle pedín unha aclaración ao propoñente da moción, e iso desencadenou unha reacción que ningún dos grupos que estaba ali chegou a entender ben, do Partido Popular, e que rematou co abandono do salón de plenos e o feito de que decaeran mocións que tiñan que defender a posteriori e na que algúns estaban venciñas incluso a intervencións veciñais de veciños, como a de Fernando III Santo, pero non chegou a entender, eu nunca tal vin. Eu creo que algúns se confunden de roles, creen que están presidindo a sesión, creen que teñen responsabilidades de goberno e teñen unha sensibilidade invertida, porque todo o que demandan para eles logo non o aplican cos demais. Están os vídeos e os audios, é dicir, como son o transcurrir das sesións. Non creo nin que estivera preparado. É dicir, simplemente creo que foi un estoupido colérico de Agustín e unha decisión non sopesada. Non sei. A veces, cando te pasas moitas horas nun lugar pechado, aumenta CO2, diminúe a oxigenación neurolóxica e entras nunha especie de período de aletargamento e faz cousas que non farías normalmente se estiveras en un sitio ben ventilado e oxigenado. Unha explicación que se nos daba en neurofisioloxía. Dígolo en serio que non sei, non o sei, porque se hai unha disputa, se hai unha cuestión razonable, pero querer arrogarse o control da sesión, que ademais cando era unha petición lóxica, únicamente estaba pedindo unha explicación antes de someterlo a votación, iso me ampara o ROF e nos ampara o noso regulamento orgánico. Non o sei, non chego a entenderlo. Creo que se está enrarrecendo a política aquí en el municipal de Santiago. Creo que o Partido Popular ten interés en que iso aconteza. Non creo que o de onte entrara dentro dese vieiro, non o creo. É dicir, deu unha sensación, e eu digo con toda sinceridade, que non formaba parte desa estrategia. Sí que estas últimas semanas, coido que o Partido Popular conscientemente está intentando xerar unha situación de tensión certamente artificial nas relacións municipais, pero o de onte dixen que foi un estúpido colérico, bueno, unha reacción infantil. Moitos dos que estamos aquí temos nenos pequenos e sabemos que a veces choran e berran sin moito motivo. Verdad, Elena? E tú te quedas como... Claro, miras, eu teño unha nena de 3 anos, entón miras e sabes que o razonamento é difícil e que, bueno, pero claro, aquí estamos todos señores maiores. Pois foi unha cousa así, que non creo que nin que forme parte desa... Sorprendeume pola falta de respeto, que eu creo que non foi sopesada, pola falta de respeto cas mocións que tiñan que defender, con veciños que foran ao pleno, e logo que non estaba xustificada, a reacción non estaba xustificada, simplemente lle estaba pedindo explicacións ao voceiro do BNG por unha cuestión que además estaba razonada, unha dúbida xurídica a hora de adoptar o acordo. E, bueno, entendeuse que eso era un privilexio, pedirlle explicacións a quen está propoñendo unha iniciativa para que se exprese. Non o sei, a mí sorprendeume. Incluso, eu creo que o propio grupo se quedou sorprendido, marchou Agustín, María Corral, o resto quedou paralizado, logo se levantaron. Foi unha cousa un pouco... Si visionades, se tes a oportunidade de visionar o vídeo, vedes hasta a miña cara de sorpresa. Non, pero porque estou esperando a que enfríen, non? Porque parece ser que ahora, como se está a dibuixar ese perfil na que os que son coléricos ou teñen unha reacción infantil intentan imputarlle iso ás outras persoas, neste caso a min, pois estou esperando a que enfríen, non? É dicir, eu non podo ser xuízo de parte, pero podedes preguntarlle aos outros grupos. A reacción de onte, todo o mundo se quedou sorprendido. Entón, e eu non creo que este dentro dunha estrategia, ainda que sí que son consciente que o Partido Popular quere ir ese campo de xogo, está a dividir roles como nos vellos tempos facía con derroa e espadas,
o poli malo, poli bo, bueno, as intervencións de Brunete no pleno van moi ao límite, moitas veces o resto dos grupos me miran para que exerza a presidencia intento ser laxo e deixar que todo o mundo expresa as súas posicións, ainda que ás veces se roce a falta de respeto, pero de onte non o entendo ben. Non o entendo ben. Creo que lle puido molestar que o comparara con América. Pois non o sei. Intentei pensalo logo pola noite, porque incluso cando a miña nena pequena ten un berrinche, pois intentas saber por qué, non? Pois a ver, que lle pudo molestar? Que durante o debate do regulamento orgánico eles propoñían quitarme a quenda de palabra e saiu rexeitada e ao final o regulamento se aprobou por unanimidade, que estivera facendo uso da miña quenda, que tivera un déjà vu, de repente se vira levando ela a sesión do pleno como hai 2 anos e pico e se confundira e pensara que estaba na presidencia e entonces empezara a falarme a min como se ele estivera levando a presidencia e dicíndome o que hai que facer e que non hai que facer. Isto me recorda unha vez que hai moitos anos o meu avó entraba na Praza Obradoiro antes de que lle cortaran o acceso a vehículos, bueno, entrecomilladamente, porque siguen entrando vehículos por cuestións vencilladas ao hostal, e un policía local se lle tirou en riba do coche e empezou a berrar, porque entraba, el viña do Leiros, non coñecía que se acababa de impedir o paso, tal. O policía berraba, e o meu avó mirou e dixo, mire, múlteme se quere, pero non me berre que xa son moi maior, non? O de onte foi algo así. É dicir, foi algo así, non? Sorprendente. E o da Anelka, pois non sei. Saiu-me espontáneo da Anelka onte. Pero xa vexo que tuvo un impacto que incluso descubríme moi maior, porque puxo unha referencia futbolística de hai bastantes anos, non actualizada. Seguro que moita xente non sabía que era Anelka, pensaba que era, non sei, unha jota aragonesa, non sei. Un xogador que xogou no Madrid, valeu moitos cartos, pero non meteu, creo que ningún gol, ou un gol, non sei, non me lembro ben. Hai que tomalo con humor. Acabamos antes o pleno, eu creo que se lle faltou o respeto aos veciños, que estaban agardando que se defenderan varias iniciativas, pero bueno, eso eles terán que rendir contas. Alguna cousa máis, xente? Quería a súa opinión sobre o tema do comunicado de Colexio de Xornalistas en relación a varias denuncias de compañeros e compañeras que non se deixou traballar. Non sei... A miña solidaridade e a miña comprensión de que eu creo que hai que garantir sempre a cobertura de información polos profesionais dos medios de comunicación e iso existe nunha manifestación ou en situacións incluso máis conflictivas, non? Entón, se o Colexio de Xornalistas se posiciona en ese sentido, pois todo o meu apoio. Alguna cousa? Non? Bueno, disfrutade, creo temperaturas de 38-39 grados. Por eso non pode